Grupo Parlamentario Popular, señor Gómez Alonso. Denlle voz ao escano do señor Gómez Alonso, por favor. Espere. Gracias, señor presidente. Señorías, decía o voceiro da AGE, por parte dos representantes do Ministerio de Fomento, dos representantes políticos que estaban no momento da traxedia de Angrois, a súa actuación posterior foi indignante. Pero tamén dixo moi ben o señor Fernández que o Partido Socialista estaba en contra da utilización partidaria das víctimas do accidente de Angrois. E a esa utilización partidaria das víctimas do accidente de Angrois, este grupo parlamentario tamén se quere sumar, señor Sánchez. ¿Sabe por qué? Porque nos parece inmoral, dos anos despois, tentar sacar rentabilidade política da dor das víctimas e dos familiares do que foi unha das peores traxedias da historia ferroviaria do noso país. A nós non nos parece serio utilizar argumentos en base a opinións ou suxerencias por xente que non está cualificada para facelas. Falábase de que se coñeceron datos posteriormente do accidente, e sí, pero vostedes só utilizan os datos que a vostedes lles interesan, non os que son os oficiales e os que son os válidos para un xulgado. Se vostedes informaran, saberían que dende fai un ano está publicado o informe das causas do sinistro, dictaminado pola Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, que é o único órgano competente ante a Unión Europea e a legislación estatal española para determinar as causas técnicas do accidente. E di de bandito informe: la causa del accidente fue un exceso de velocidad del tren. Circulaba a 179 kilómetros en la curva de entrada de bifurcación a Grandeira, curva de Angrois, limitada a 80 kilómetros. Por no respetar el personal de conducción lo establecido en el libro horario del tren 150/151 y en el cuadro de velocidades máximas de la línea 082. Como causa coadyuvante, se apunta una falta de atención del personal de conducción al responder este una llamada telefónica de servicio del propio tren, proveniente del interventor, lo que motivó la no aplicación del freno de forma adecuada para reducir la velocidad antes de la entrada a dicha curva, añade el informe. Y termina diciendo: la investigación realizada por la CIAF es independiente de cualquier investigación judicial y no se ocupa en ningún caso de la determinación de la culpa o responsabilidad del accidente. Repito. La investigación realizada por la CIAF es independiente de cualquier investigación judicial y no se ocupa en ningún caso de la determinación de la culpa o responsabilidad del accidente. Por lo tanto, señorías, las responsabilidades las vaya a depurar o xuez. No las van a depurar ustedes en base a sus intereses políticos. Y cuando ustedes falan de seguridad ferroviaria, deberían de ser rigurosos, señorías. Deberían de ser rigurosos e deberían de ter coñecemento de que nestes momentos en todo o sistema ferroviario español se encontra instaurado unha nova figura de sinalización que é a transición significativa de velocidade, no cal están instauradas novos sinais con balizas asociadas en todos aqueles puntos onde se produce unha transición de velocidade porque desacelera o tren. Isto está instalado en toda a rede ferroviaria. Vostedes, se foran serios, non lle chamarían a curva de Angrois un punto negro. Angrois non é un punto negro. É o mesmo sistema de acceso e entrada a unha cidade como que teñen cidades tan importantes como Frankfurt, Colonia, Parides, Lyon, Roma, Florencia, Madrid, etc. Foi un punto de unha enorme desgracia, eso sí, pero non é un punto negro. Vostedes, señorías, deberían tamén de ter coñecemento de que actualmente o S-730, o mellor coñecido como Alvia, xa ten nestes momentos arranxados os seus problemas de compatibilidade nos sistemas de sinalización QRTMS, e que están arranxados desde o ano 2014. E vostedes deberían de ser responsables cando din que o sistema ASFA non é un sistema seguro. En base a que datos técnicos vostedes afirman que o sistema ASFA non é un sistema seguro? Ou que é máis inseguro que o QRTMS? Ou é que acaso vostedes non saben que hai líneas tan importantes como París a Lyon que non teñen sistema ERTMS? Vayan a París e digan aos cidadáns de París que teñen un sistema inseguro. Non saben vostedes que o AVE Madrid-Sevilla tampouco ten ERTMS? O sistema ERTMS, señorías, a ver se nos empezamos a centrar, é para homoxeneizar os sistemas de sinalización de seguridade da rede transeuropea
de Transportes Ferroviarios, da Rede Transeuropea de Transportes Ferroviarios. E os sistemas de sinalización de seguridade predominantes na Unión Europea son outros. En Alemania, o ASFA 200, en Francia, o ASFA 200, en Alemania, o LZV. Por lo tanto, señorías, cando falamos de cuestións tan importantes como é a seguridade das persoas, canto menos hai que ser serios. E se vostedes piden responsabilidades políticas, me poden explicar vostedes que ministro de Fomento asina un proxecto constructivo dunha línea de alta velocidade? Que ministro de Fomento ten poder para afirmar que unha línea xa cumple a homologación para estar en servicio para poder ser utilizada polos trenes? Que ministro de Fomento ten poder para decidir se un tren é o que está habilitado ou homologado para circular pola vía ferra? Ningún ministro de Fomento, señor. Ningún ministro de Fomento. Nos non vamos a voltar a apoyar esta comisión de investigación. ¿Saben por qué? Por dignidade e por moralidade política. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Gómez Alonso.